A vella das nosas lendas, o terceiro aspecto da Moura, posúe unha forza sobrehumana e é capaz, entre outras proezas, de transportar enormes pedras na súa cabeza ou con soa axuda do seu dedo maimiño. Ela é un ser sobrenatural capaz de dominar a meteoroloxía e os elementos. A Moura, na súa faceta de vella, goberna o ceo, a terra e as augas. As mouras teñen moitas caras, teñen moitas figuras. Como sabedes, a moura pode ser a vella, pode ser a vella xigante que transporta grandes pedras. Estamos no Outeiro Bicudo, tamén coñecido por algúns como Outeiro do Corvo, aquí nos montes de Baroña, e contan os veciños que esta pedra atopouna unha vella que estaba fiando. Gustoulle, quitou o mantelo que levaba na cabeza, apoioulo nunha variña do sol, botou o penedo grande á cabeza e a cuña que vemos debaixo, debaixo do brazo. Botouse monta arriba, seguiu fiando, iba cantando e transportando os penedos. E cando se cansou, chegou aquí a este lugar, outros din que é porque lles gustou a contorna, e deixouna no seu sitio, meteu a cuña por baixo, recolleu o seu mantelo do raio de sol e volveuno colocar na cabeza. Atopámonos neste monte que se chama o Forno da Vella, que limita tamén cas parroquias de Goi e de Outeiro. O nombre do monte vén precisamente desta cova aquí donde nos atopamos, que según contaban os antepasados, pois vivía aquí unha vella que tiña un forno, por eso se chama o Forno da Vella. Nese forno cocía o pan que de vez en cando pois iba a vender a Lugo. Para eso, pois aquí, por aí abaixo, por ese oco, pois que nos metíamos cando éramos pequenos, eu téñome metido moitas veces por aí abaixo, pois conta a lenda que había un túnel que chegaba hasta Lugo, hasta dentro da muralla de Lugo. E de aí vén o nombre do Forno da Vella, do monte do Forno da Vella. Eso contaban os vellos de antes, os antepasados, que iba a vender o pan a Lugo por o túnel. Hai 20 quilómetros de aquí a Lugo, así que chegaría un pouco cansado. Cando éramos pequenos viñamos cas vacas e cas ovellas por aquí polo monte, como daquela éramos moitos pequenos na aldea, pois xogábamos e metíamonos por aí. Dáse a volta todo ao redor, aínda que a entrada aquí é pequena, máis adiante hai unha que dá grande que casi se pode poñer un de pé. A vella non a atopamos nunca. <laughs> Debeu morrer antes de nacer nós. Pois este é a pena corval ou pena do encanto, e entonces sobre esta pena a lenda di que hai un túnel que pasa por debaixo, sale desde a pena Corval, pasa por debaixo do río Labrada que temos aí ao lado, e vai hasta o castro da igrexa de Cazás. Dicir, un túnel que comunicaba os dous puntos. De lendas, ademais, sobre esta, había a galiña dos pitos de ouro que salía o día de San Xoán, a estes penedos. É por iso que ten todos os indicios de ser algo simbólico e moi antigo. Hai lendas que tamén din que a pedra trouxo a vella, trouxo unha vella sobre a cabeza e pousouna aquí. Que mira que era fuerte a vella, pero que a trouxo na cabeza no sentido de como as mulleres levaban sobre a cabeza a merenda dos cavadores. Esa historia, bueno, a mí contaba miña nai cando era pequena, porque que había alí no monte de Faro, que había unha mesa, unha pedra que era como unha mesa. E entonces aí salía unha vella moura de noite, e que tiña os cabelos de ouro, e que se peinaba con os peines de ouro. Entonces a xente iba alí a vela de noite, pero nunca a encontraban. O Monte Faro queda así no alto e isto era na cordillera. Á izquierda subindo donde nós, que somos de Trasulfe, á izquierda está a Pena Moura. Sí, eu recordo era pequena, como si fose unha mesa para sentarse, como se fora unha silla, forma de silla. Hai moitos anos, claro. Pero bueno, miña nai e meus abuelos eso dicían que sí, que había, e creían moito neso. Unha vella moura. Ademais, nestas penas do Con da Romaíña, tamén se conta que na mañanciña de San Xoán aparece unha vella, a vella moura aparece sentada nestes penedos con unha un longo pelo cabeleira branca e que aparece cociñando nunha tixola e ao seu carón tamén unha grande serpe que lle fai compaña. Din que nesa mañanciña de San Xoán, ademais, o sol baila por riba da cabeza da vella. Quizais esa relación co da tixola e cociñar veña porque os veciños identifican uns petróglifos e unhas pías que hai no alto destes penedos, identifícanos coa forma dunha culler, dun garfo e dunha tixola. Sería a tixola da Moura Vella que cociña na mañanciña de San Xoán. As mouras posúen unha forza sobrehumana. Son quen de construír megálitos ou castelos e colocar na paisaxe grandes pedras que levan sobre as súas cabezas. Pode ser a moura que leva nenos debaixo do brazo e que os carrexa xunto cunha pedra xigante que ao final vai ser unha mámoa ou vai ser unha pedra fita ou vai ser calquera outra pedra que igual é simplemente de feitura, de feitío natural, pero dise que é a pedra da vella ou a pedra da moura. Tamén se conta de que as mouras andaban todas con pedras na cabeza, e que andaban con pedras na cabeza e a fiar, que se puñan a fiar era con unha pedra na cabeza, non sei, así fiarían mellor, pero eso tamén se contaba. Cóntanse moitas historias desas. E a pedra sei que estaba, pero agora non habrá pedra ningunha, que ademais que había unha pedra, e que a levara unha muller fiando nunha roca. Iso falábano moitas veces tamén, oío moitas veces. Este penedo no que estamos é coñecido como a Pena dos Mouros de Marrondo. Estamos no concello de Castroverde. Eu coñecín este lugar por unha historias que me contou meu pai, que é dun lugar próximo a este que se chama Covelas. Segundo el me contou, os pastores que pastoreaban o gando naquel tempo por estas zonas, e que se quedaban moitas veces a dormir no monte ou ben vixilar as vacas durante o día, viñan a este lugar. E a xente da zona ten unha lenda que fala sobre a construcción deste penedo. Polo que din, o penedo na parte superior foi traído por unha moura que viña fiando nunha roca e ao chegar a este lugar deixou o penedo que vemos na parte superior sobre estas rochas, dando lugar ao que vemos aquí, que é a Pena dos Mouros. Ben, son Luis, nacín aquí, sempre escoitei aos máis vellos dicir que a pena dos mouros, a pedra que hai arriba, que a puñera unha bruxa ca punta na punta da roca que subira e a puñera, pousara alí. Subira ca, que apoiou a pena na punta do fuso e subiu e colocou encima das outras. Teño ido de noviño xa, desde sempre. Chamábanos a atención ver aquela pena. Pois aquí estamos na Pena Redonda de Budián, que din que a trouxo na cabeza unha muller moi grande que viña ademais fiando na roca. Este chámase o Penedo da Moura, chámase así porque dícese que foi unha moura quen veu, quen o trouxo da cabeza, veu de alá e o chantou aquí. E dicen os paisanos de aquí que por onde pasou volveuse improductivo o sitio. E nas leiras que teñen eles por aí onde a sementan, xusto esa línea recta que ven hacia aquí é un sitio que non produce nada. E tamén hai outra lenda que dice, en realidad son dous penedos, hai outra lenda que dice que un está cheo de ouro e outro está cheo de lume, e que a xente non se atreve a mirar cal é cal por temor a que se o ouro moi ben, pero se ven o lume que queimaría a limia inteira. Eso é a lenda da Peneda da Moura. Isto chámase, estamos no Celo da Pena, que tamén colle o nome deste sitio. Traía na cabeza. Entón a moura era un ser moi potente. Unha variedade da historia é na que a moura viña ca peneda na cabeza e viña fiando nunha roca. E a chantou aquí e aquí quedou. E nada, a miña nai pois contábanos de pequenos, e, bueno, aínda sale a veces na conversa, de cando o meu abuelo era de Palloso, pueblo aquí arriba, entón claro, tiñan alí pois leiras e cousas entonces pois ela a veces pois cóntanos de cando era pequena. Entón teñen unha, que chámanlle unha sorte, unha leira pequena, unha tapada ou como queiras chamarlle, e alí hai unha peneda grande, e chámanlle a peneda da Moura. Entón ela conta que cando era pequena, que iba co seu pai, que iban fer carbón. Entonces, iban hasta alí, e entón alí había unha especie de lenda, ou, bueno, ela recorda que dicíanlle que iba ca aquela peneda da Moura era porque había unha moura, e que levaba, era unha peneda grande, e todo ao rededor no, solo está a peneda, ou, bueno, grande aquela. Entonces dicían que a peneda que a levaba na cabeza a moura e que a pousou alí, e despois que se puxo a fiar. Por aquela zona hai moito de, bueno, pola nosa zona fálase moito dos mouros e da moura e tal, entonces alí casi ao lado estaba a Peneda da Moura, a Aira dos Mouros e o Burato dos Mouros. Entonces ela iba co pai, iba a sacar carbón, e iban hasta alí. Entonces un día, pois ela quixo ir e o seu pai díxolle que fora. E entonces claro, foi hasta alí, pero despois encontrouse ela que tería, pois non sei, 8 ou 10 anos, encontrouse cun señor e claro, ela colleu medo e volveuse outra vez pa onda o pai. E nada, pois era iso, que era as mouras, pois sempre pois levaban a peneda na cabeza e que pousaran alí a peneda e alí estaba. A moura pousou alí a pedra e despois púxose co fuso e ca roca pois a afiar a lana. A moura levaba a pedra na cabeza e despois pousouna alí. A Pía da Moura é un fenómeno xeolóxico que ten pois un gran folclore ao seu redor, non? Que lévase transmitindo na parroquia de pais a fillos, e bueno, eu vouvos contar un pouquiño as historias que me contaba miña nai cando era pequeno, arredor do penedo da Pía da Moura. Quizáis a historia máis chocante para min de todas as que me contaban era o feito de como esta pedra chegou aquí, que segundo se contaba, trouxo a unha moura na súa cabeza mentres fiaba nunha roca de sete fusos, non? E vivía nesta zona, non? E tiña o costume, segundo se conta, de pola noite saía peitear os seus cabelos cun peine de ouro na auga que se recollía na concavidade da pía. Bueno, desde aquí non se aprecia, non? Pero a pedra ten un rebaixe xusto no centro, e ten uns escalóns tallados dentro, como un banco arredor da pía. É como un banco corrido todo arredor da concavidade para se sentar mirando cara á pía. E debeu de haber unha construcción encima porque ten unhas barrenas pa meter uns puntales como pa construir por riba. Non sei, supoño que en algún momento se querería facer un tellado ou algo así. Arredor da pía da Moura construíuse un castelo no século XV que pertencía á familia dos Araúxo, unha familia da baixa nobreza local, en concreto de Lobios, que fortificou a Pena da Moura e supónse que utilizou a pía como un alxibe de auga para o castelo. Tamén son as responsables da formación de determinadas paisaxes xeolóxicas e incluso de moitos elementos da civilización. Outra narración coñecida é a de un home que vai regar nunha presa e tópase cunha moura que lle pide algo que el lle nega, e ela, en castigo, vingándose del, cega ou fai estiñar esa presa que dende ese encontro desafortunado queda seca para sempre. Entón, do mesmo xeito que a moura pode negar a auga, imos ver unha narración que en realidade é un mito de orixe, onde a moura, como dixemos, singulariza e institúe unha tradición como vai a ser a levada de Toutón, do Concello de Mondariz. A levada de Toutón. Ten uns 9 quilómetros, nace en Portacurvo, nun lugar chamado Freaza, que pertence ao concello de Fornelo de Montes, e coa súa auga van regar Freaza, Festín e Toutón Casco. Festín e Toutón pertencen ao concello de Mondariz. A orixe desta levada explícana xustamente a través de un mito de orixe na que a auga estaba en disputa entre dous lugares, por unha banda Toutón e por outra banda Calvos, tamén pertencente a Fornelos de Montes. E entón os de Calvos de Fornelos tiñan a súa levada xa moi traballada, empezaron dende o lugar de Calvos en dirección a Freaza, a Porto Curvo, e xusto na noite en que vían que ían por fin rematar a súa levada, decidiron festellar e mataron un carneiro e puxéronse a comer e a facer festa, non? Ben, os de Toutón, auxiliados por unha muller chamada Cataliña Moura, que fiando na roca, que sabemos que é un dos atributos propios destas figuras das mouras, foi diseñando o percorrido do que ía ser a levada de Toutón. E a historia conta, unhas variantes din que ou os seus 9 fillos ou os seus 9 irmáns foron os que, seguíndoa, crearon a levada. E, ao facelo, digamos que a auga, en vez de correr cara a Calvos, correu cara a Tautón e foi a maneira de quedarse en posesión con esa auga. A importancia que lle dan a esta figura da Cataliña Moura é tal que dedícanlle misas a esta señora, porque foi xustamente ela a que trouxo esa auga a Toutón. Dicir tamén que a levada, como dixen, rega Festín, Freaza e Toutón. E Toutón correspóndelle 9 días, e cada día ten o nome de cobre, e cada cobre ten o nome de cada un deses fillos ou irmáns da Cataliña Moura. Retomando as miñas primeiras palabras, vemos entón como a través de un mito fundacional que emprega a unha moura, unha sociedade predominantemente de transmisión oral, consegue de algunha maneira institucionalizar e ante a falta de documentación transformar o propio mito en título de propiedade realmente. Sabemos que non estamos ante un caso illado porque aparte de Toutón, variantes deste mito o temos topado en Pazos de Borbén, noutra parroquia tamén de Mondariz, é aquí mesmo onde estamos agora mesmo, que é a levada de Almofrei. Outras figuras incluso como a raíña Lupa no castro de Mallou, cumpre a mesma función. A reina Lupa era unha señora que era jefa de aí, e claro, pois era que mandaban todo. Entón, aínda, incluso a agua, pa rejar e o millo e todo eso, ela repartiuna, mas repartiu as pesas dos muiños. Tamén din que, como explican, que como estaba encantada, tiña ese encantamento de haber sido serpe, quedoulle un defecto un pouco grande, que era que tiña unha fame grandísima. Non comía calquera cousa, comía un boi ou unha vaca. Aí decía, levántalle o rabo e chúpalle a caca. E ríanse todos cando contaban. E claro, ao principio, bueno, íbanlle dando, pero chegou un momento que xa non había como mantela. Contan que tiñanlle medo porque conocían as mouras, hainas boas e hainas malas, Tíñanlle medo e respeto, non sabían como dicirlle que non había nada máis xa pa darlles de comer, que si se podía ir a outras terras, non? Aí sempre que se quedaba calado o bacallao, esperando que pasaba, non? E dicía, que pensades que pasou, non? Entón algún decía, comeuna a señora e a todos, non? A moura comeu a todos. Non, non, non. Neste caso non foi así. Neste caso non comeu a ninguén. Agradeceu todo o que lle deran, marchou co mozo este, co home, pero antes de marchar, pa darlle as grazas por o trato tan bo, regaloulle unha semente. Unha semente que non había daquela. Unha semente que é a vide, de onde sae o viño. Por iso hai moitos lagares aínda por a nosa zona e temos tan bo viño. Monterrei en Verín, claro. E esa é a historia da Moura do Castro de Medeiros e de como chegou o viño, polo menos a Verín.